Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas que é o Café de Redacción, no que hoxe poñemos punto final ao ano 2025. Pero antes de presentarlles o noso invitado, imos presentar o compañeiro de la región e tamén xornalista Daniel Canal. Que tal? Benvido. Que tal, Natalia? Pois hoxe temos con nós ao presidente da Deputación, Luís Menor. Que tal? Hola, moi bo día. Bueno, presidente, pechamos un ano que foi complexo para a provincia de Ourense. Que balance poderíamos facer deste 2025? Bueno, pois eu creo que é un balance positivo, pero obviamente todo ven un pouco marcado por ese episodio tan importante, tan dramático que podíamos chamar que foron os incendios. Sin dúbida ninguna, eso foi un acontecemento nunha magnitude tan importante que de alguma maneira, de algún xeito, condiciona este balance. No resto dos parámetros que podemos manexar, eu creo que é positivo e creo que teremos ocasión ao longo da entrevista de facelo, de poñelo de manifesto porque afago esta afirmación. Non queremos pasar por riba do tema dos incendios, é algo no que queríamos profundizar, porque tamén se fala moito da problemática que hai detrás. Cando chegamos ao verán xa estamos nun momento de emerxencia, pero é certo que a prevención é fundamental e que ademais fala moito dese abandono rural, algo do que se ven falado moito dende a Deputación, e tamén da necesidade dunha repoboación e de dotación de servizos nestas áreas. Bueno, indudablemente hai varias cuestións, non? A prevención, pois efectivamente, sin dúbida ninguna, é algo obviamente capital, dunha importancia capital. É certo que tampouco podemos levar a prevención a extremos máximos, como algún apunta, non? Ter os montes completamente limpos en toda a provincia é un obxectivo imposible, nin nesta provincia nin en ninguna, pero nesta ademais por o seu clima, cunha masa forestal e unha masa con capacidade de arder por moi importante, é prácticamente imposible. Outra cousa moi diferente, sin dúbida ninguna, onde temos que incidir, son en todo que fai referencia á protección fundamentalmente de vivendas, de povos, de vidas, en definitiva, de negocios, bueno, eso sí é absolutamente, creo que aí sí que hai que dar unha volta de tuerca absolutamente importante, sin volta atrás, sin paños quentes, porque creo que se demostrou que esa prevención que xa, eu, como saben, fui un director de emerxencias no ano 17, cando houve a anterior vaga de lumes, que aquela vez foi máis espallada por todo Galicia. Aí naceron un pouco toda a planificación e a prevención das franjas secundarias, que nesta ocasión, aínda que non estuveran, por eso digo de darlle a volta de tuerca, aínda que non estuveran perfectas ni moito menos, axudaron sin dúbida a que o balance en termos de perdas de vidas ou de lesións ou de calquera outra cuestión de carácter personal fora a que fora, porque estamos falando de máis de 100.000 hectáreas ardidas na nosa provincia e, por sorte, con balance cero en cuanto a falecidos. Isto non é casualidade. Isto a prevención é algo fundamental. Logo, evidentemente, o abandono rural, pois, está claro, isto ten que ver tamén moito ca estrutura da propiedade, ca falta de actividade económica que hai en moitos lugares con esta estrutura da propiedade. É un tema máis complexo do que aparentemente hai. Ahora ben, eu nesta ocasión tive unha ocasión de ver como as circunstancias do incendio facían que masas arbóreas perfectamente ordenadas, estou recordando a zona de Berín, perfectamente ordenadas, con cortalumes perfectamente limpos, en condicións extremas como foron estas condicións que se viviron aquí durante o mes de agosto, pois non impediron que se propagara o lume. Entonces, prevención absolutamente necesaria, indudablemente, prevención en primeiro lugar para salvar o máis importante que temos, que son as persoas, pero tampouco podemos pensar que podemos ter os montes completamente limpos, como algún plantea. Os montes non son xardíns e non van a estar nesas condicións que todos, que algún aspira a facer. Se nos vamos á actualidade, Luís, estamos vindo nas últimas un peche de ano un pouco asetreado na parte socialista, na parte popular.
vimos de ter un pleno en Barbadás no que o PP non decidiu manter en alcaldía Xosé Carlos Valcárcel. Podemos empezar a falar dun pacto PP en Barbadás, PSOE na Deputación, digamos, con Xosé Carlos Valcárcel? Non, mire, eu o que non vou a permitir por outras forzas políticas é que os problemas que les crean nos terminen trasladando a nós. Nos nin tomemos culpa absolutamente ninguna de todo o problema que teñen en Barbadás, que creou o Partido Socialista en Barbadás, e por tanto, nos estamos, creo que cun mensaxe moi claro, estamos onde estábamos, na oposición. Outra cousa é que eu creo, e hoxe creo que en algunhas declaracións, as que eu poden escoitar, xa non se fala tanto, incluso por as propias concelleiras, xa non se fala tanto do detonante desta cuestión, do acoso laboral, que se eran presións, que se eran coaccións, pero xa non se utiliza o término acoso. Entonces, eu apelo a outra cuestión. Primeiro, un problema que crearon eles teñen que resolver eles. Nós o que non podemos é agravalo. E nós o que facemos é estar onde estábamos, na oposición. Nós non entramos a formar parte de ningún goberno, estamos na oposición e si, respetamos a presunción de inocencia que hoxe parece que xa non é tan descabellada como outro día, porque outro día, con a denuncia por un canal interno, sin audiencia, se lle obliga a retirarse dos seus cargos, se lle pide que ceda as súas actas. Por certo, nada que ver co que se fai en Coruña con Inés Rei, nunha denuncia similar, ou incluso, se me apuran, no eido mediático, no eido público, máis forte, porque aí saliron audios, saliron efectivamente, e non se lle obliga, non se lle piden por parte do partido os seus cargos, as súas actas, e, por tanto, eu creo que aquí o que decimos é, nós estamos onde estuvemos, na oposición, que é onde nos colocou, neste caso, a aritmética política. Nós non ganamos as eleccións, estamos na oposición. E o que estamos agora mismo é expectantes, efectivamente, e respetando a presunción de inocencia. A partir de aí, que le resolvan os seus problemas. Digamos que non exploramos a vía de contar con Xosé Carlos Valcárcel, porque digamos que se suma o grupo do PP na Diputación suma a Xosé Carlos Valcárcel, xa ten maioría absoluta, digamos que esa vía non se... Non, eu non vamos a ver, eu falo na Diputación, falo con todo o mundo, e de feito, creo que, sobre todo nos temas máis importantes, non é casualidade que teñamos presupostos sempre en tempo e en forma, estando en minoría, non é casualidade que fagamos modificacións de crédito como a última que fixemos con 41 millóns de euros que non tuvo ningún voto en contra. Eu vou falar con Xosé Carlos Valcárcel igual que falo ca xente do PSOE, igual que falo ca xente do Bloco, ca xente de Democracia Ourensana. Por suposto que vou a falar con ele, claro que sí. Xa que estamos falando dese escenario provincial que se dá, coñecíamos recentemente a renuncia do que agora mesmo é alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, a súa acta na Deputación. Pode responder isto a un posible, a unha sensación, mellor dito, de desinterese pola institución provincial? Bueno, de todos é coñecido que, por lo menos neste mandato, a actividade do alcalde de Ourense na Diputación é prácticamente inexistente, é dicir, non descubro nada porque lóxicamente está á vista de todos. Por tanto, eu creo que obedece máis a algún movimento, como il dixo, táctico dil, do seu partido, que realmente, obviamente, ao interese por a Diputación, porque na Diputación a intervención que ten tido é máis ben, bueno, prácticamente nula. E precisamente falando desa falta de intervención na Deputación, cal é o punto agora mesmo da relación que existe entre a Deputación de Ourense e o Concello de Ourense? Hai varios temas e proxectos que están pendentes que relacionan ambas institucións. Mire, nós temos claro que como forza política mayoritaria temos un proxecto propio. Un proxecto propio que nos gustaría desenvolver como facemos nas institucións que gobernamos. En donde non gobernamos, como no é o Concello de Ourense, quedan dúas opcións. Ou buscar unha alternativa política que non se deu, que non surdiu no seu momento cando se plantexou unha moción de censura por as condicións inasumibles que para o Partido Popular se poñían, neste caso, fundamentalmente por o Bloque, en donde se decía que nós non tiñamos que participar para nada no goberno, que estábamos excluídos e que nada máis, que lle déramos os 7 votos e prácticamente nada máis. Evidentemente, nós non podemos aceptar este tipo de participacións. Se non hai posibilidade de plantear unha alternativa nunha institución de goberno, toca estar na oposición, e na oposición podes estar de dúas xeitos, ou dun xeito intentando construir
ou modular na maneira do posible a situación da institución en mellora dos ciudadanos, ou poñéndonos nunha situación en onde nin gobernamos, nin deixamos gobernar, poñéndonos con non a todo. Nós estamos nunha situación, pois, como decimos sempre, de oposición constructiva. Cando, evidentemente, se nos van propostas que de algún xeito melloran a cidade, pois nós apostamos por esa oposición, porque de outro xeito o único que podíamos facer era bloquear completamente a cidade. A cidade ten moitas eivas. A nós non é o que nos gusta, pero nós non estamos no goberno. Nin temos posibilidade de un goberno alternativo. Se non temos posibilidade de un goberno alternativo, o único que nos queda é intentar mellorar o que hai. E é no que estamos, nunha posición constructiva. Vostede sempre se mostrou aberto ao diálogo para restablecer, para desbloquear a situación da Plaza de Abastos. A semana pasada, o presidente dos Placeiros, Emilio González, en declaracións a este periódico, afirmaba que vostede está tranquilo porque vostede está a negociar co Concello. Como vai ese diálogo, Luís? Pois mire, efectivamente, nós desde as institucións, primeiro por a Xunta de Galicia, que seguimos traballando man con man, e depois tamén a Diputación, nós estamos na solución deses problemas. Un dos problemas que ten a cidade de Ourense. Bueno, eu, obviamente, cando se me chama a intentar botar unha man, eu estou sempre disposto, porque o que me obliga o meu cargo, e o que me obliga, e o que, vamos, é a miña forma parte da miña personalidade. Entón, efectivamente, eu falei co alcalde, estou falando co alcalde, e hai algúns puntos nos que levamos avanzados, pero hai outros que todavía non chegamos ao punto de encontro. Eu creo que efectivamente aí sí que teño que decir que a oposición que defenden as institucións gobernadas polo Partido Popular, Xunta de Galicia e Diputación de Ourense, nas que fan a aportación do diñeiro para rematar a plaza, na que acorren con todos os, por decir, non solamente gastos, sino en todos os trámites, a min pareceme bastante incongruente, bastante pouco entendible a posición do alcalde. E así o dixen, de alcalde a alcalde, e dixen, efectivamente, eu non entendo que se nós vamos a solucionar un problema aportando diñeiro e solventando unha obra que está inacabada, non seamos capaces de chegar a un encontro para solucionalo. O problema que il plantea ahora é que era a plaza de Alameda Libre, e que era a Alameda Libre, pero a plaza non está en condición de ser ahora mesmo utilizada. Por lo tanto, temos que chegar a un punto de encontro onde a Alameda efectivamente se recupere para o uso cidadán, pero creo que tampouco importarán, despois de 7 anos, que sean 2 meses máis ou 2 meses menos. E o que estamos falando fundamentalmente é un tema de plazos para poder realizar a obra e para que a Alameda quede libre. É optimista neste sentido? Non o podo dicir nin optimista, eu diría que teño esperanzas. Tampouco podo dicir nin que vexa o tema finalmente finiquitado, que non haxa posibilidades. Teño esperanzas, pero tampouco podo dicir que sea optimista. Se cambiamos de tema, outro dos asuntos que marcou o ano da Deputación é ese comenzo das reunións para a implantación do transporte metropolitano. Como está a situación, Luís? Bueno, pois aquí unha vez máis atopámonos cun problema. Primeiro, o transporte metropolitano é un problema moi complexo, non? É un problema complexo porque, como se suele decir, se fora fácil, seguramente xa estaba solucionado hai moito tempo. Evidentemente. Por qué? Porque entran en xogo moitas cuestións. Entran en xogo o propio Concello de Ourense, entran en xogo os concellos limítrofes, e entran tamén as empresas concesionarias, a Xunta de Galicia, é dicir, moitísimos intereses, non? Cal é o problema que nos atopamos aquí? Bueno, pois o que nos atopamos aquí, primeiro, ten que haber unha vontade clara, neste caso, porque a solución é o transporte metropolitano, é dicir, fundamentalmente, que o transporte urbano de Ourense vaya máis alá do seu termo municipal. Hai casos que son evidentes. Aquí estamos no polígono de San Cibrao, onde o transporte, onde o autobús chega prácticamente a exportar este polígono, non pasaría nada que estuvera 1-2 kilómetros e solventar a mobilidade para os traballadores deste polígono. Que é un día eso de moitos outros casos, pero agora estamos aquí neste sitio. Situacións que se plantean. Nos, ahora mesmo, fixáronse varias reunións. Nesas reunións se avanzouse en líneas a estender nunha primeira fase que eran perfectamente lóxicas e que non alteraban gravemente o que eran as liñas de Ourense, e o último que fixemos é que, a vista de que as liñas están máis ou menos diseñadas esa primeira fase,
esa primeira extensión de liñas están diseñadas, pois que nos pasara o coste, pois nos pasou un tanto alzado que nós non podemos admitir, no sentido de que non está desglosado, entón non podemos saber a que obedece. E como está no proceso do Concello de Ourense, que é quen pon os medios, como está no proceso de adxudicación do transporte, como está, bueno, pues hasta a data non nos pasou agora mesmo o que sería, en principio, o coste de extender esas liñas que se chegou a un acordo, quero recordar que eran 9 liñas nos diferentes concellos, estamos nese proceso. Imagíneme que agora que parece que está a piques de adxudicarse o transporte, pois se desbloqueará e nos pasarán e discutiremos sobre elas, pero desde logo sería un enorme avance para a cidade e para o entorno. Eu fago outra vez de alcalde, eu dende logo, se fora alcalde de Ourense, vería unha extraordinaria oportunidade no transporte metropolitano máis que unha concesión ou unha negociación, porque sin dúbida ninguna o motor económico da provincia é a capital e evidentemente nos concellos limítrofes concéntrase boa parte da poboación tamén da capital, boa parte ou a maior parte da actividade económica e sin dúbida ninguna esa mobilidade e ese retorno sería moi importante para a cidade e por suposto para os concellos que somos limítrofes. Cambiemos agora de tercio para falar de algo máis positivo, non porque o anterior non o sexa, sino porque no caso dos orzamentos podemos falar dunha realidade e o resto ainda está en proceso. En que punto xa están aprobados os orzamentos do 2026? Cales son eses puntos fortes que van a significar pois pequenos cambios como o Plan Cooperou para o resto da provincia e para os veciños en xeral? Bueno, sin duda, eu estou moi satisfeito de que nun momento no que, sobre todo a nivel xeral, se fala de que prácticamente o mismo ter orzamentos que non é así, para nada, e eu estou moi satisfeito de que a Diputación, a pesar da situación de minoría na que se encontra o equipo de goberno, fora quen de sacar en tempo e forma todos os anos os seus orzamentos. Este ano estamos con os orzamentos récord, uns orzamentos de 110,4 millóns de euros, e o que vostede decía, quizás a línea, sin dúbida ninguna, o que marca este mandato é esa decidida aposta por a cooperación con este caso cos concellos. Os concellos en Ourense teñen unha dimensión moi pequena, a maior parte deles. Están incapacitados en boa parte para prestar os servicios básicos, e se non fora por a axuda da Diputación, estes servicios non se poderían prestar. De aí a nosa decidida aposta municipalista, quizás porque o equipo de goberno está conformado por alcaldes. Eu mesmo, como saben, son alcalde. E quizás coñezamos como nadie cales son as necesidades dos concellos e sepamos como actuar dun xeito eficaz. E deso que foi o Plan Cooperou. O Plan Cooperou foi de dotar de orzamentos os concellos dun xeito claro, dun xeito homoxéneo e dun xeito que permite unha planificación e permite realmente unha autonomía na xestión que son absolutamente necesarios para calquera administración e para o alcalde. E ademais hai unha cuestión moi importante. O plan de cooperación e servicios no ano 23, cando nos collemos este equipo de goberno colle o goberno da Diputación, estaba fixado en 7 millóns de euros. Este ano, no ano 26, que vamos, foi no 19 cando empezamos. No 26, cando este ano, están aprobados 19 millóns de euros no Plan Cooperou e pactados 2 millóns máis que se incrementan o Plan Cooperou, que fan un total de 21 millóns do Plan Cooperou, que se incluirán na primeira modificación de abril. Co cual, os concellos van a ter máis de 3 veces máis os recursos que tiñan co anterior plan. Iso é un dato obxectivo, igual que a pasar de 27 millóns a prácticamente 90 millóns, que esperemos que as modificacións supere os 100 millóns de euros que van a ter os concellos neste mandato. Por lo tanto, eu creo que é, sin dúbida ninguna, a legislatura dos concellos. A legislatura dos concellos, onde os concellos temos recursos, máis recursos, moitos máis recursos, 3 veces máis recursos, e ademais de ter 3 veces máis recursos, temos unha cuestión moi importante. Cada ano, a 1 de xaneiro,
sabemos antes, pero a 1 de xaneiro temos disponible o diñeiro e cunha capacidade moi importante para distribuílo, co cual nos permite planificar conforme as nosas necesidades. E iso é algo absolutamente irrevocable, porque calquera que probe o que significa a autonomía na xestión, a capacidade de planificación e que aumenten os recursos, evidentemente non ten volta atrás. Mencionaba vostede que as deputacións son básicas para a supervivencia dos pequenos concellos. Que resposta lle daría vostede, Lois, a quen di que hai que abolir as deputacións? Bueno, eu creo que as diputacións xogan un papel, creo que como todas as administracións hai que encuadralas no marco no que prestan os servicios. Por exemplo, en provincias como a nosa son administracións absolutamente necesarias. O mellor, se falamos da provincia de Barcelona, donde as diputacións prestan servicios aos concellos de menos de 20.000 habitantes, que ali son moi poucos, e teñen un orzamento tremendo, pois ao mellor non é un instrumento que se podría prescindir. Aquí non, porque como digo, a Diputación aquí xoga un papel intermedio entre os concellos, entre as necesidades dos concellos e as grandes administracións, a administración autonómica e a administración central, que ao mellor non ten esa axilidade nin esa cercanía tan importante para darlle unha resposta inmediata como lle pode dar a Diputación. A Diputación non solamente cos concellos, senón cas entidades prácticamente sociales, deportivas, de todo tipo, en a labor de reivindicar as liñas fundamentales da provincia, como pode ser esa vocación industrial que nos tanto pedimos e que necesitamos. Estamos no polígono de San Cibrao, estamos en onde se crea a riqueza desta provincia, necesitamos empleo de industrial e de calidade. Iso teno que reivindicar e teno que traballar a Diputación. Por lo tanto, eu creo que na provincia de Ourense, dada a estructura dos concellos e dada en boa medida o tecido asociativo, cultural, deportivo, etc., as diputacións son absolutamente necesarias e están acordes cos tempos, porque agora non nos dedicamos a recoller o lixo, non nos dedicamos a ter o ciclo da auga digitalizado, non nos dedicamos a novas actuacións, evidentemente, que están acorde cas necesidades dos concellos. Entramos no 2026, non hai eleccións, pero casi podemos cualificarlo como un ano electoral sen eleccións. Como presidente do Partido Popular de Ourense, cal é a estrategia que vai seguir o partido neste 2026? Bueno, pois sin duda ninguna a estrategia que vai a seguir é que xa leva dentro o 24 e 25. Traballar intensamente para actualizar, renovar, ampliar o partido. O Partido Popular levamos feito un traballo interno moi importante. Onte mesmo, será hoxe noticia, renovamos a xestora de Novas Xeracións, a organización xuvenil máis importante da provincia, máis importante de Galicia, a organización xuvenil política. Quero decir, isto únese aos 24 neste caso congresos feitos durante este pasado ano, as 12 xestoras que se fixeron, é dicir, estamos prácticamente casi xa en máis dun 40% de actualización do partido. Eu falo de actualización, porque cando falo de actualización falo de manteñer todo o que temos e falo de innovar, falo de aumentar, nunca falo de propiamente de renovar, de cambiar, que vai implícito na actualización, pero que é unha parte da mesma. Entonces, a estrategia, sin dúbida ninguna, vai a ser continuar preparando o partido para superar os resultados que temos. O Partido Popular actualmente goberna en 54 concellos da provincia, pero chegou a gobernar en 72 concellos da provincia. Por lo tanto, o meu obxectivo, como presidente, e o equipo que dirixo, é aumentar, sin dúbida ninguna, esa presencia. Creo que é factible, creo que vamos a conseguir, e iso vai precedido por do traballo que temos que facer, que insiste un intenso traballo orgánico, que é o que estamos facendo. É cedo para falar de candidatos á alcaldía de Ourense? Bueno, digamos que é cedo mellor para anuncialos. Pero falar nunca é cedo. Verémolo no 2026, seguro. Sí, eu creo que sí, vamos a ver no 2026, sí. Sin duda ninguna. Antes de pechar a entrevista, queremos falar tamén dos obxectivos do presidente da Deputación para este 2026. Poden ser a nivel personal ou poden ser a nivel institucional? Bueno, eu creo que aquí estamos falando a nivel institucional. Entonces, a nivel institucional, pues efectivamente, eu gustaríame que este 2026 fora o ano, evidentemente, en onde
esta aposta por un municipalismo tuvera xa unha madurez suficiente cos terceiros orzamentos que se desenvolven para este fin, con maior cantidad de recursos posibles e, por tanto, que os concellos tuveran a mellor calidade, bueno, a cantidad de calidade posible para prestar os seus servicios. A min gustaríame que fora o ano no que a Ribeira Sacra acadara a Declaración de Patrimonio da Humanidade. A min gustaríame que fora o ano no que esta vocación empresarial que ten Ourense dera pasos para adiante, como, por exemplo, a ampliación deste polígono de San Cibrao, que está licitada agora, ca terminación do polígono do Parque Empresarial de Xinzo, que está a pique de rematar, continuar dando pasos no Parque de Pereiro, no Parque de Carballiño, é dicir, esa vocación fundamental. Gustaríame que o turismo continuara sendo un dos nosos motores. Gustaríame que se recuperaran as frecuencias do AVE que tan gravemente levan castigado as comarcas orientales da nosa provincia. Gustaríame que fora o ano no que avanzáramos en Manzaneda, que estes días está chea de neve, como un motor da comarca, como un recurso turístico de primeiro grado. Gustaríame que as denominacións de orixe o viño continuara sendo un motor da provincia. Gustaríame que a comarca da Limia terminara prácticamente o seu regadío e fora outra moita comarca, outro motor importante, e así podía estar falando moitísimo, porque eu creo que nesta provincia creo nas súas posibilidades e temos que traballar entre todos para que ocupe o lugar que merece. Pois moitísimas gracias, Luís Menor, por acompañarnos para pechar este ano, pero tamén para darlle a benvida ao que ven. Moi ben, pois moitísimas gracias a vostedes por invitarme e felicidades a vostedes e, por suposto, a toda a audiencia. Moitas grazas tamén, Daniel Canal, de La Región, como sempre, por estar con nos nestes espazos como son os cafés de redacción. Pois con isto poñemos punto e final a esta entrevista. Vémonos no seguinte programa. Adeus.